O Concello de Cambados acollerá a primeira edición do Foro do Mar, un espazo organizado por a Tamaruta para o debate e a reflexión sobre os problemas que rodean os traballos do mar. A xornada achegaranse expertos e autoridades como o ministro Escrivá para coñecer de primeira man a situación do sector. O que buscamos basicamente é que as autoridades, como decía antes, as autoridades que teñen competencia nos asuntos que queremos revisar a nivel legislativo, coñezan de primeira man cal é a problemática deste sector. O foro terá lugar o día 11 no Parador de Cambados. As diferentes mesas e relatorios que se organizarán irán destinadas a tratar temas como a protección social, a igualdade, as enfermidades profesionais, os riscos laborais ou a sustentabilidade do sector. Queremos abordar o tema de enfermedades profesionais, as consecuencias que cos anos de traballo teñen para os nosos homes e as nosas mulleres do mar a nivel de prevención de riscos laborales. E, ademais, queríamos tamén abordar un aspecto que agora vai a ser, xa é, pero que se vai a poñer en primeiro lugar en todas as axendas políticas, económicas e sociais, que é o tema da sostenibilidade. Ademais de tratar temas do sector en global, esta primeira edición centrarase nas mariscadoras. Lóxicamente, cando falamos de igualdade, elas van a ser as protagonistas. Si falamos de trastornos musculoesqueléticos, a experiencia nos di que elas son as protagonistas tamén. É dicir, que casi de forma natural, a xornada vai ir xirando hacia a óptica da muller traballadora do mar. Dende o Concello de Cambados mostraron a súa satisfacción por acoller un foro que agardan que axude ao sector do mar a mellorar as súas condicións laborais. Poidan facer todas esas consideracións e preguntas e poidan, aproveitando esta visita do ministro, solucionar ou polo menos intentar solucionar o problema que lles atinxe e levar a cabo unha reforma normativa, unha reforma legislativa para que as súas condicións vayan mellorando. O foro celebrarase no Parador de Cambados a partir das 12 do mediodía. Os interesados en asistir teñen que dirixirse aos teléfonos e redes sociais da Tamaruta para adquirir o seu pase.